Paulino Figueroa de la Iglesia foi un gaiteiro e percusionista redondelán, fillo e neto de gaiteiros e un dos compoñentes do cuarteto tradicional Os Martas, da parroquia de Reboreda. Entre os seus instrumentos, ademais de gaitas, tambor, caixa e bombo, atopamos unha requinta da Ulla, o cuño do afamado obradoiro de García de Riobó no concello da Estrada, que vai ser o motivo de estudo deste documental. Nunha visita feita ao obradoiro de García, Xaquín Espiño Martínez, o actual propietario, comentounos que a requinta quizais fora construída polo seu bisavó Joaquín García García. O primeiro paso para a reprodución da requinta é a medición, tanto externa como internamente. As medicións externas tómanse cun calibre pederrei e fanse as anotacións sobre un pequeno esquema feito ao natural, a man alzada. As medicións internas fanse cun xogo de esferas de metal calibradas que se introducen nas distintas pezas medindo a profundidade a que chega cada unha delas. A unión destas cotas proporciónanos o perfil do cono interno da requinta. Con todas estas medicións, debuxamos un plano detallado en AutoCAD. O seguinte paso é construir os escariadores ou coitelas cónicas que darán forma ao interior do instrumento. Úsase unha peza plana de aceiro de corte, na que se debuxan as distintas cotas e cunha pedra de esmeril pequena vaise rebaixando e comprobando co orixinal que toque en toda a superficie interna. De seguido, afíase cunha pedra de asentar o aceite. A madeira para facer a réplica procede duns buxos mercados nas Pontes de García Rodríguez, que foron talados na menguante de xaneiro do ano 2000. O proceso de secado levouse a cabo no hórreo da casa familiar de Oli en Redondela. O buxo hai que serralo en cuartos para escapar do corazón e evitar torceduras e fendas. Redondéase no torno. As pezas fúranse internamente cun diámetro inferior ao escariado definitivo por medio de brocas de cañón. Estas brocas están ocas en toda a súa longitude e deixan pasar aire a presión polo seu interior para desafogar as labras, evitando que suba a temperatura da madeira. Unha vez redondeadas e furadas as pezas de buxo, lévase a cabo un primeiro escariado no torno. Despois deste proceso, deixanse repousar as pezas durante 20 días. Prepáranse os barriletes e anelas de latón a partir de tubos comerciais calibrados ou chapa de latón, soldadas según sexa preciso. Logo dos 20 días de repouso, procédese ao escariado definitivo e ao corte a medida das pezas. A continuación, péganse as pezas do barrilete e aproxímanse ata o seu perfecto axuste. De seguido, cólanse as anelas de latón. Unha vez anelados o barrilete e os pechos 4 e 5, practícaselles uns furados que reciben o nome de espigo femia, que servirán para manter unidos os pechos da requinta ou introducir neles o espigo macho. Tomando como referencia as cotas que hai á altura de cada burato, tornéanse as pezas ata chegar á medida exacta. O torneado quizás sexa a parte máis bonita e creativa de todo o proceso, pois do cilindro de madeira vai aparecendo a silueta do instrumento musical.
O lixado faise con lixa de auga de 4 grans diferentes e remátase con la de aceiro de 4 ceros. O acabado da madeira faise con varias capas dunha mistura de cera de carnauba, aceite de liño, goma laca e alcohol. Debúxase o perfil da chave nunha chapa de latón e a base de serra, lima e esmeril vaiselle dando a forma definitiva. A cazoleta, o pasador e os pés fanse no torno a partir de barra maciza de latón. As distintas partes da chave sóldanse e, de seguido, púlense cun abrasivo para metal até conseguir o brillo espello. Os pés da chave parafúsanse ao pecho da mesma e colócase un resorte para que volte ao seu lugar unha vez que deixemos de premela. Ca axuda dun trazador, píntase longitudinalmente os centros das pezas e cun calibre márcanse os puntos nos que irán os centros dos buratos tonais. Resulta de grande importancia prestar atención á dirección que teñen as paredes interiores dos buratos tonais, pois influirán en grande medida no timbre, na afinación e nos armónicos que o instrumento sexa capaz de producir. Este proceso do labrado interior das paredes dos buratos faise á man. Así mesmo, o burato da embocadura labras a man nas paredes interiores e dáselle a forma ovalada que ten a requinta orixinal. O pecho da embocadura leva un tope de madeira forrado en cortiza no que se incrusta unha variña roscada que nos permitirá compensar a entonación da requinta. Así mesmo, lábrase un tapón cunha rosca femia que era introducido no parafuso do tope. Só resta cuñar a peza, darlle un acabado de aceite de amendoas e liñaza e enfiar os espigos con fío e cera de abella.